Esta Comunidade de Montes de Béxeres, Quintáns e Horta está situado no concello de Lousame. Temos unha superficie de 40 e algo hectáreas. Unha parte, máis ou menos a mitad de aquí hacia o alto, que dedicamos á plantación para obter recursos, para gestionar o resto, e o resto todo temos a frondosas. A frondosas é todo o espacio que rodea as aldeas. Nós tuvemos en risco as 3 aldeas. Foi cando se decideu o que a todo o entorno da aldea todo dedicado a frondosas. E o resto, a parte máis apartada, xestionada para ter os recursos, para dar conta desa parte de abaixo, non? E foi cando buscamos as distintas opcións que tiñemos e vimos que Ance era ofrecía unha posibilidade boa, a xente que sabe o que fai, entonces por eso nos decidimos por eles, para xestionar esa parte dese monte. O que máis se valora, eu penso que, a parte de eu como o resto da directiva, en realidad, pois, a despreocupación que temos porque vemos o resultado que deles que é bastante positivo. Polo menos no tema de plantar, na forma que teñen en manter o monte, está sempre, obviamente, sempre ben limpo. Bueno, ese tema creo que non hai... Penso que nós non faríamos mellor que eles. Para nós é un alivio.